Imos a someter a votación á Cámara a demanda de que se saquen por parte do Goberno de Estado as prazas que están vacantes na Unidade de Policía Nacional adscrita, é dicir, a Policía Autonómica. Eu quero recordar que isto, máis alá da cuestión, digamos, de función pública, eu quero recordar que a plantilla ten previsto que sexan 500 os seus membros, que chegamos non hai moito, precisamente cando se produciron vacantes co Goberno Nacional do Partido Popular, a ter 475, é dicir, preto de ter todas as plazas completas. Actualmente falta máis de 100 desos 475, e, cando falamos da unidade de policía escrita, debemos de recordar, especialmente nestes momentos, que asume, exerce en Galicia competencias relativas á violencia de xénero, á protección das vítimas de violencia de xénero, así como en materia medioambiental. A segunda proposición non de lei que imos a presentar ten que ver coa xa longa espera que teñen os cidadáns da área metropolitana de Vigo para que se poña en marcha esta institución. Como xa informei, todos os concellos aprobaron a integración na área metropolitana. Hai unha condición, xa non son as condicións, por parte dos concellos que foron a reforma da lei que a Xunta impulsou e que xa está feita, e falta exclusivamente a incorporación en condicións de igualdade do Concello de Vigo ao transporte metropolitano. Que veu o presidente do Goberno a dar a Galicia, pode vir outro en Ferro Atlántica, pode haber outras empresas que tamén teñen nova xuntanza da mesa de seguimento do borrador que permite ser máis optimistas do que somos nestes momentos. Estaba resolto, que xa estaba resolta a cuestión, cando certo é do consumidor electrointensivo, e confiamos que os ximes electrointensivos, desde logo, tanto a Cámara como o Goberno levamos moito tempo denunciando que sin ese estatuto que lle dé estabilidade aos